Migración en Galicia, un pouco desde o análisis estadístico e informativo, e despois o que máis traballamos nos no foro, non podo falar en galego, sí. O que máis traballamos no foro son as cuestións relacionadas cos dereitos das persoas migrantes, non? Entón, na segunda parte, pois falaremos un pouco máis dese tema. De todos modos, como estamos así poucos, casi en familia, se queredes interrumpir ou preguntar según, non sei, traigo esta presentación, teño aí alguna máis, podo falaros tamén de outras cuestiones relacionadas máis con temas de documentación, de acceso ao emprego, outro tipo de cuestións que podades ter dúbidas, vale? Ben, entón, empezamos así, mirad, os datos de inmigración no último censo, que sería a finais do ano 2012, había en total 109.300 inmigrantes, mellor estranxeiros, sería máis correcto, censados en Galicia. E por primeira vez, nos últimos anos, desde o ano 2000, hai un pequeno descenso respecto a 2011, de persoas migrantes censadas. Desde o ano 2000, pois, pudemos pasar de en torno a 20 e pico mil persoas estranxeiras a 110, e este ano pasado, no ano 2012, un pequeno descenso, non? Sin embargo, se calcula que hai 400.000 galegos que viven noutras zonas do Estado español ou no estranxeiro, é dicir, que habería bastantes máis galegos fora que inmigrantes aquí, e incluso a propia Xunta recoñece unha tasa de un incremento do 65% na tasa de migración galega ao exterior entre 2009 e 2011. É dicir, que se está dando un proceso, como sabedes, de que hai moitos galegos e galegas, igual vos toca a vos tamén alguno, que probablemente por cuestiones laborais, exactamente por os mesmos motivos que veñen as persoas de outros países aquí, ou viñeron, pois están saindo de Galicia. Logo, na procedencia, nos datos de 2012, a emigración en Galicia ten unhas características moi específicas e moi habituales. Hai o grupo mayoritario, lóxicamente, o de Portugal, que é un porcentaxe case en torno a un 20%, case o 20% do total de estranxeiros que viven en Galicia, e vinculado a Portugal está o caso de Brasil, porque realmente hai moitos brasileiras que chegaron a Galicia a través de Portugal, porque Portugal e Brasil teñen algún tipo de convenio que facilita a entrada en Portugal de brasileiros. Sin embargo, puxen aí un pouco os datos comparativos, os máis menos, que non me saíron aí ben, non sei por qué, non se ven ben, pero vos los comento. Portugal e Brasil hai menos personas residentes desos dous países, respecto a anos anteriores. Sin embargo, de Rumanía, que está aí mal, debían ser dous máses, é o terceiro grupo e prácticamente con o mesmo número que brasileiros, se vos fixades aí, e con unha tendencia cada vez máis crecente a convertirse no grupo de estranxeiros máis numerosos. Rumanía, como sabedes, forma parte da Unión Europea e, por lo tanto, está aumentando a porcentaxe de poboación que ven desos países. De Colombia e de Marrocos descende tamén bastante, e, sin embargo, a República Dominicana, que debía ter aí un máis, está medrando. Quero dicir que, aínda que moitas veces nos analicemos os procesos migratorios, aquí supoño que tedes que o analizades desde moitos puntos de vista, pero aínda que nos analicemos sempre desde a nosa posición, desde Galicia ou desde o Estado español, en realidad os procesos migratorios teñen moi pouco que ver co que analicemos nós, sino que teñen moito máis que ver coa situación que se dá nos países de saída. E iso explica que haxa menos colombianos, pero que, sin embargo, a pesar da crisis e de todo este discurso de situación complicada e non sei que, pois haxa máis dominicanos, que nos anos anteriores, ou haxa máis rumanos, ou incluso haxa máis chinos ou máis senegaleses, que hai uns anos. E, sin embargo,
desciende moitísimo, por exemplo, o número de uruguayos, argentinos, porque a situación sociopolítica e económica desos países variou, e agora hai moitas persoas, ou hai máis persoas que retornan a esos países, ou desde logo que non veñen, como viñeron hai uns anos, e sin embargo hai outros países como a República Dominicana, China, Senegal ou Rumanía que siguen vindo aquí, vale? O sea que un pouco os fenómenos migratorios teñen esta dificultade. Globalmente, aparte desa presencia, digamos, do arco Portugal-Brasil, teríamos a presencia de latinoamericanos, aunque hai variedade aí de países e van variando bastante, o grupo dos romanos, e logo entre os africanos, pois a verdade é que o grupo de Marrocos pois ten unha presencia histórica bastante grande, bastante significativa en Galicia, e hai algunhas zonas, en concreto de Galicia, logo veremos datos así por zonas xeográficas nos que suelen estar, e os por exemplo, o grupo dos senegaleses, que é bastante significativo, incluso aquí na Coruña, pois, é un grupo bastante representante. Vale. Bueno, este sería un pouco o dato de poboación. Luego, por asentamiento, que xa son datos de 2010, un pouco por distribución xeográfica, realmente non hai moita variación. Lóxicamente Pontevedra e a Coruña concentran a maior poboación migrante, e por concellos de forma bastante notable predominan Vigo e a Coruña. Incluso Vigo ten unha maior presencia do colectivo migrante, ainda que os datos de Vigo teñen moito que ver tamén coa relación con Portugal e a cercanía con Portugal, esas relacións transfronteiras. Pero bueno, realmente o que reflicten estos datos de que as persoas veñen fundamentalmente a traballar e buscan traballo nos mesmos lugares nos que buscamos todos, non? Igual que hai un proceso claro de como chamarlle, de expulsión da poboación das zonas interiores de Galicia cara ás zonas urbanas e a zona da costa, ese eixo Vigo-Coruña, pois lóxicamente a poboación migrante tamén tende a centrarse aí, na que a veces os políticos, non, se lles ocurre que, como debe ser, que pensan que como son de fuera, pois vamos a ver se nos conseguimos meter por lo menos a estos nas zonas rurales, non, para que repueblen as zonas rurais e para que, pues claro, se nós non queremos estar ali, porque non hai oportunidades, porque non hai servicios, por lo que sexa, tampouco eles queren estar ali, non? Nese sentido, este tipo de actividades teñen pouco éxito. Logo vedes, bueno, principalmente nas cidades, en Ourense tamén é importante a porcentaxe, quizá maior que outros, tamén en Lugo, e logo por porcentaxe de poboación, si que hai algúns lugares, bueno, estos Carballeda de Valdeorras, a Mezquita, o Imbra, Berín, teñen basicamente que ver coa poboación, coa vinculación con Portugal, a relación transfronteiriza. Logo aparece Burela, que sabedes que ten un grupo específico, antigo, de poboación caboverdiana, que leva moitos anos vivindo ali, que prácticamente levan algúns desde a década dos 70, dos 80, e que, bueno, supoñen un grupo moi específico, e logo núcleos importantes no entorno das grandes cidades. Por exemplo, por aquí a poboación en Oleiros, Arteixo, pois é bastante importante, porcentualmente, pero sería do ámbito periurbano de A Coruña, e xente que vive aí, supoño que moitos coruñeses, porque resulta máis fácil ou máis barato vivir aí que en Coruña, e pasa en Santiago tamén con Ames, que é un municipio que non deixa de medrar, porque moita poboación busca aí espacios onde vivir, alugueiros máis baratos, etc. Logo, Monforte tamén ten un grupo importante, Ponteareas, Vilaboa, que por exemplo é un grupo tradicionalmente que está moi cerca de Pontevedra, son marroquís, hai un grupo aí importante de marroquís, unha comunidade importante de marroquís. Bueno,
un pouco a distribución responde aos mesmos criterios que responde a distribución das persoas migrantes no Estado español, non? Se buscan os lugares donde hai máis posibilidades económicas e logo sempre hai unha vinculación ou axudando a isto, digamos, unha vinculación cultural que fai que en determinados lugares pues, pueda haber unha concentración maior dun colectivo fundamentalmente por cuestiones de relaciones familiares, personales ou de saber que nese lugar hai máis persoas desa procedencia, ¿no? E entonces eso facilita que cheguen outros. Bueno, a primeira conclusión sería que as persoas inmigrantes en Galicia son poucas, Bueno, logo tamén hai algún dato así de poboación femenina, masculina. Por exemplo, a poboación femenina está levemente por baixo da masculina. Isto é un dato bastante reciente, porque antes o que pasaba era ao revés. Galicia tiña un diferencial favorable ás mulleres e era das poucas comunidades do Estado español que tiña ese diferencial favorable ás mulleres. Ahora xa non está así. Hai pouco máis de 4.000 que superen os 65 anos e en torno a 14.000 menores, o resto serían poboación adulta, non? Realmente isto é importante decirlo, non? Porque a veces se tende a considerar que agora neste contexto de crisis as persoas estranxeiras ou de procedencia estranxeira poden ser competidores no ámbito dos servicios, no acceso aos servicios, pero fixaros que realmente, fixaros a vosa propia experiencia vos dirá, seguramente que as persoas que vedes por la rúa que son de fora, que identificades de outra nacionalidade, por cualquier tipo de rasgo, normalmente é poboación nova. Vale? Hai moi poucas persoas maiores estranxeiras vivindo en Galicia. En realidad hai moi poucas persoas maiores porcentualmente estranxeiras vivindo no Estado español. E, sin embargo, as persoas que máis presionan sobre os servicios sanitarios e, en xeral, sobre os servicios públicos son as persoas maiores. Vale? De feito, pois a tasa de actividade galega, que o poñen máis abaixo, está en torno ao 55%, e a tasa de actividade da poboación migrante é do 70%. Quer decir que dos estranxeiros 7 de cada 10 son poboación activa. Agora, por certo, hai moitos en paro tamén, claro, pero na poboación galega só é o 50%, porque o resto son poboación non activa. Vale? E moitos deles, como sabedes, persoas maiores. Ben, logo, por nivel de estudios, tamén é unha cousa que nos sempre comentamos, porque nos parece importante, as persoas estranxeiras que veñen a Galicia, en este contexto, que podíamos situar un pouco esta migración que ven a Galicia nun contexto global, que son ese tipo de migracións que se dan entre países empobrecidos e países enriquecidos, países pobres, países ricos, non? E en ese contexto, as persoas que proveñen de países que globalmente a súa situación socioeconómica se consideran empobrecidos, que emigran e que salen al exterior, sempre pertenecen ás clases medias desas sociedades. Como vos podedes imaginar, os senegaleses que veñen aquí ou a cualquier outra parte do Estado español ou a Francia, son fundamentalmente os senegaleses ricos, de clase media, que poden permitirse unha viaxe tan complicada como a de chegar aquí. Logo, son persoas normalmente máis preparadas que a poboación como media que a poboación galega. Ademais, a poboación galega particularmente non é das máis preparadas globalmente, non? Agora mesmo, pois, o acceso á educación sí que está chegando prácticamente a todas as persoas, pero hai 20 ou 30 anos, como sabedes, pois non se daba así, con lo cual ahora mesmo as tasas por nivel educativo da poboación galega son bastante baixas e as tasas de nivel educativo das persoas que veñen de fora son, sin embargo, máis altas. Outra cousa é que realicen actividades
moi por debaixo do seu nivel formativo, no? Que é o que pasa coa poboación inmigrante en Galicia e normalmente en todas as sociedades. Mas logo falaremos un pouco máis disso. Mira, e logo hai máis ou menos 9.000 inmigrantes en situación de regularidade administrativa. Es decir, para calcular a situación de irregularidade administrativa, eu digo sempre, por se acaso non o coñecedes, non se pode calcular algo, non é como o famoso cálculo da economía sumerxida, canto é a economía sumerxida e tal, non? Pero, bueno, para o estudio da situación de irregularidade administrativa manexase un dato que é bastante fiable, no meu modo de ver, bastante fiable, que é a diferencia entre as persoas empadronadas e as persoas que teñen algún tipo de autorización ou están gestionando algún tipo de autorización. E entonces esa diferencia nos daría as persoas que están en situación de irregularidade administrativa. Como pode suceder que haxa persoas que estén empadronadas pero non vivan aquí, manteñan o padrón, pero en realidad foran a outras partes de España ou voltaran aos seus países. Pero tamén é verdade que hai persoas que no proceso de renovación da tarxeta non aparecen como renovadas, es decir, durante unos meses non están ningún grupo nin outro, porque están no proceso de renovación, pois máis ou menos equilibran os datos. E logo hai que ter en conta que tamén hai un porcentaxe de persoas estranxeiras que por diferentes circunstancias non consiguen empadronarse. Ainda outro día no periódico en Santiago viña, creo que non era ni en Santiago, que era en Ames, que se daban de baixa no padrón a 50 personas que son sempre estranxeiros, porque os estranxeiros que non teñen residencia permanente, de larga duración chamase agora, teñen que renovar o seu padrón cada 2 anos, e se non o renovan, o Concello dalles de baixa, con lo cual hai persoas que non renovan o padrón simplemente porque non saben isto, porque cambiaron de dirección e chegan unha carta que non reciben nunca, non? Ou que non chegan a recibir, non renovan a inscripción e se lles dá de baixa. Por lo tanto, como non todos, algunos porque se dá de baixa, outros porque non consiguen empadronarse, porque para empadronarse non é tan fácil. Para nos pode parecer algo moi sinxelo, pero non é tan fácil. Para empadronarnos temos que demostrar que vivimos nun lugar. Se o lugar non é a nosa casa, non é propiedade nosa, pois temos que ter un contrato de alugueiro, e moitas veces as persoas migrantes viven en viviendas que non son reconocidas como tales ou que non teñen contratos, con lo cual pois non poden empadronarse, porque para empadronarse necesitarían que o propietario desa vivienda fora a certificar que eles viven ali. O propietario desa vivienda, como é unha vivienda moi cutre e tal, tampouco quere facer eso, con lo cual esas persoas a veces non poden empadronarse. Ou poden empadronarse, pero se empadronan na vivienda de un primo, que en realidad é onde non viven, etc. Vale, este tipo de situaciones son moi habituales, con lo cual hai unha diferencia, pero máis ou menos en torno a 8.000 persoas estaría en situación de irregularidade administrativa. A situación de irregularidade administrativa está baixando porcentualmente en Galicia e no conxunto do Estado español, porque se están dando como 2 tipos de procesos. Por un lado, que as persoas que levan tempo aquí en situación irregular van regularizando a súa situación fundamentalmente a través dos arraigos, que había fundamental para regularizarse, teñen que pasar 3 anos en situación irregular e despois poden facer o arraigo social, que se chama, que é un procedimento máis extendido para conseguir a documentación para as persoas que están aquí en situación irregular. E logo, porque entran menos persoas como turistas para quedarse, que foi o que pasou, digamos, no proceso de entrada forte de inmigración en España entre 2002 e 2007, 2008 aproximadamente, veñen menos como turista por 2 motivos, fundamentalmente por uno. Uno podía ser a crisis, pero outro é que o Estado español mellorou
de forma sustancial nos últimos anos o seu control de fronteiras, con lo cual entrar en España hoxe para as persoas que veñen de fora é moito máis complicado que hai 5 ou 6 anos. Con lo cual non é exactamente que non veñan, é que cada vez resulta máis complicado vir. Vale? Entonces, bueno, isto tamén é importante, e logo tamén é verdade que se está dando un proceso natural tamén de agrupación familiar, quero decir, unha vez que unha parte da familia ven, consigue instalarse, consigue ter documentación, tende a traer o resto da súa familia, sobre todo unha emigración que é definitiva, e entonces pues veñen xa, digamos, entran con documentación, entran de forma regular. Por esos dous, por esa confluencia, digamos, de factores, tende a eso. A nivel laboral, había 32.000 afiliados á Seguridade Social, estos sí que son datos deste ano, e con unha tasa de desemprego que chega ao 35%, pero o paro entre o colectivo de persoas estranxeiras en Galicia é maior que a tasa media, contando os galegos e as galegas, pero ter en conta tamén que a tasa de actividade era maior, vale? O sea que esa diferencia provén fundamentalmente da tasa de actividade. Como hai máis, como entre os estranxeiros hai máis activos, tamén ten que haber máis parados, vale? E un pouco é aí. E logo actividades económicas que realizan as persoas estranxeiras aquí realmente son sectores que non compiten no mercado laboral, que realmente, se somos honestos, debemos decir que non competiron no mercado laboral. Eu estive esta semana o martes dando outra pequena charla a outro pequeno grupo, pero de inmigrantes de verdade, a pie, e eu lles decía, vos fuchedes un chollo para España, para o Estado español, porque viñechedes moitos a facer os traballos que nós non queríamos facer cando había que facelos. E hai moitos estudios que demuestran que nesos anos que parecía que todo iba a ser maravilloso e que estábamos en pleno empleo e unos niveles de crecimiento espectaculares e non sei que, había millones de estranxeiros, a veces regulares, a veces irregulares, facendo moitos traballos, construcción, hostelería, fogar, limpieza, peóns, sector forestal, os traballadores do mar, que nós non queríamos facer e que, sin embargo, eles facían e que permitiron todo ese desenvolvemento económico, non? E encima son un chollo porque agora que as cousas van mal o que pretendemos é que se vayan, non? A idea é dicir, bueno, pois agora, agora como xa non hai traballo, pois volver, non? Entonces, de alguna forma, isto creo que é importante porque incluso nun contexto de crise eu traballo moitas veces directamente en temas de emprego, non? E nun contexto de crisis realmente os traballadores inmigrantes non compiten cos traballadores nacionais. En el 99% dos casos, entre unha persona de fuera e unha persona de aquí, se escolle sempre a persona de aquí, en este tipo de traballos, e en calquera outro tipo de traballos. Incluso a situación de desemprego grande que hai determinados traballos que as persoas de aquí seguimos sin querer facer, seguimos sin facer de forma real e práctica. Por exemplo, atención a persoas, empregadas de fogar, internas. Iso sigue sendo un núcleo para traballadores inmigrantes. Traballar na hostelería en Compostela, que a veces hai que traballar aquí, non sei como será parecido, pero ali hai que traballar 12 horas por o mellor 700 ou 800 euros, dos que hai en nómina 300 ou 400 e o resto é un sobre que te dá el hostelero, porque en realidad te tiene dado de alta un par de horas ou 3 horas e traballas 12, pues
hai moitas persoas aquí, a pesar de toda a dificultade, que non realizan esos traballos. Por lo tanto, realmente non compiten. E ollo con isto, porque hai un discurso que parece decir, bueno, ahora que hai tanto paro, pois, hombre, os estranxeiros poden competir coas persoas daqui. Non compiten na práctica, por lo menos en Galicia claramente non. Eu creo que no conxunto do Estado tampouco, non? Que aí pode haber máis matizacións, pero en Galicia claramente non compiten, non? Son, siguen mantendo ese rol de realización de traballos, digamos, rondando a economía sumersida, traballos de pouca cualificación, e traballos que tampouco permiten un ascenso sociolaboral, un cambio de situación. A única vía que os traballadores inmigrantes encuentran de ascenso sociolaboral habitualmente é a vía do autoemprego, vale? Que aí sí que hai unha cierta presencia, es decir, personas que pasan de traballar de empregadas de fogar, pois a coller un pequeno negocio, intentar sair adiante, xa cando teñemos papeles e todo arreglado e tal e cual, e aí sí que pode haber un cambio sustancial, por lo menos non son esas situaciones de explotación laboral tan habituales que se dan nese tipo de traballos, non? Casi en cualquier condición, non? Ben, esta sería un pouco a situación laboral. Despois, por estudos, alumnos había 14.500 no ensino non universitario, menores, vamos, e non hai grandes problemas de integración escolar co alumnado inmigrante en Galicia, nada máis hai esa característica de que o 85% do alumnado inmigrante acude a centros públicos, pero isto é un diferencial que en realidad non é moi relevante, porque o único que significa o meu modo de ver é que o colectivo inmigrante digamos que se sitúa cos sectores máis baixos da sociedade e por eso acude máis a centros públicos que aos centros privados, que suelen ser máis propios da clase media. Mira, con que te refires con que non existen problemas de integración escolar? Quer dizer, me refiero a que non detectamos nos grandes problemas de integración escolar. Hombre, eu podo dicirte algún problema de integración escolar que hai con alumnado inmigrante. Un problema que suele haber, así simple, es que cuando viene un niño de una niña de República Dominicana, por ejemplo, yo ahora conozco unos casos concretos, normalmente por sistema se le ubica en un curso más bajo del que corresponde por edad, ¿no? Sabéis que una persona está en la ESO, hasta la ESO, si uno viene aquí con 14 años, le corresponde hacer segundo de la ESO, ¿vale? Y si viene con 10, quinto de primaria. Pero dicen, va, como viene de fuera y tal, en vez de quinto vamos a ponerlo en cuarto, porque así conseguimos, le damos más tiempo, incluso bien intencionados os maestros, ¿no? Le damos máis tempo a que se adapte, pero claro, terá que ir un curso máis baixo si hai unhas determinadas condiciones que limitan o seu aprendizaxe, senón non ten por que ir un curso máis baixo, non? Estamos empregando un termo, e o meu modo de ver eso é un error, porque o ideal é que a persona este onde lle corresponde, non? Entonces, en ese sentido hai. Luego, nós así, desde o foro, temos recibido algunhas denuncias de acoso escolar, non sei como chamarlle, en centros de secundaria, en institutos. En algún caso, recordo alguno en Santiago, en concreto, en un par de institutos
de acoso escolar, bueno, de meterse con eles, algo deste tipo, ¿no? Nada grave. En ese sentido, eu creo decir que non hai grandes problemas de discriminación a nivel escolar. Eu entendo que fundamentalmente non porque haxa unha mellor actitude aquí, sino porque é un grupo porcentualmente tan pequeno no conxunto do colectivo que, bueno, que non é tan difícil de integrar, ¿no? Con respecto a lo del acoso escolar, a mí realmente me parece algo bastante grave por la ubicación de las niñas y de los niños en el aula, su participación. Yo creo que igual que, o sea, que eso que se tendría que gestionar de otra manera. No sé si hay mediadores culturales o alguna aquí persona. Non hai ninguna estructura. Hai algúns centros que teñen un programa que se chama programa de acollida, incluso a Xunta creo que mandou algún programa deste tipo, pero non hai non hai un programa específico de atención a persoas estranxeiras que chegan, non? O problema escolar, claro, que normalmente é unha persona que chega, ademais sabedes que os cursos en Latinoamérica son diferentes no ano, entonces moitas veces chegan entre xaneiro e febreiro, que, por exemplo, Argentina ou Uruguai, que son, claro, que aquí é medio curso, non? Con lo cual te metes aí en un... Quero dicir, hai unha serie de... Pero realmente non hai un protocolo de integración de esos colectivos e, hombre, os temas de acoso escolar, pues sí. Pero es grave, o sea, no solo para la persona que recibe el acoso, sino que también yo veo ahora, así de pronto, un problema de fondo, que es la incorporación de la discriminación de ciertos tipos de valores al imaginario de las niñas y de los niños, porque la escuela es un espacio de bastante importancia en ese sentido. Sí, pero bueno, la escuela, no le podemos pedir a la escuela más que lo que hay. Es decir, los niños y las niñas suelen ser un reflejo de sus padres, muchas veces, ¿no? Entonces, reproducen ese tipo de comportamientos. ¿Qué pasa? Que el ámbito escolar es un ámbito muy específico de relación. Quiero decir, as persoas de aquí, como a ti como a mí, o contacto, bueno, eu teño bastante por circunstancias, pero normalmente o contacto que teñen con persoas estranxeiras é moi pouco, non? Salvo alguna circunstancia especial. Con lo cual, cando analizamos as persoas de fora, tendemos a analizarlas máis que pola nosa propia experiencia. Por exemplo, decía aquí, hai un dato clarísimo que hai poucos inmigrantes en Galicia. Pois aquí se fan enquisas de opinión que dicen que hai moitos. Pero eso non é por unha experiencia propia, é por lo que se oye na televisión. Vale? Entonces, moitas veces nos reproducimos discursos que en realidad son discursos que nos veñen impostos de fora, que non responden á realidade. E que pasa? Que un neno e unha nena que teñen un compañeiro de outro lugar conviven durante bastantes horas ao día. Entonces esa relación, eu creo que tamén ten unha posibilidad, tamén ten un aspecto positivo, que axuda moito a xenerar espacios de convivencia, porque aí é onde ves que realmente todas as persoas son iguais, non? E pode haber relaciones de amistad, ten ese aspecto positivo. Pero claro, se reproduces o que estás escoitando fora, pois, es que estos de fuera, non sei que e tal, é un ámbito complicado. De todos modos, nós non temos detectado un acoso escolar. Nós, por exemplo, no foro sempre tendemos a queremos denunciar cando o componente racial, digamos, racista é o fundamental, non? Quero dicir, o acoso escolar pode producirse por moitos motivos. O acoso escolar por motivos racistas, ou fundamentalmente racistas, é cando se discrimina a unha persona porque é diferente polo seu aspecto da súa procedencia.
porque hai acoso escolar con nenos e nenas aquí tamén, por outras circunstancias, non? Entonces, un pouco nese sentido non notamos que haxa un porcentaxe moi elevado de acoso escolar contra persoas inmigrantes por ser inmigrantes dos propios compañeiros. Ahora, isto que che digo que os mestres por sistema son unha forma de discriminación, pois sí, probablemente isto será, nos incluso temos falado algunhas veces coa Xunta e nos institutos e nos colexios, pero bueno, non se frena. Non sei o que vas vendo que as persoas suelen entrar aí. Eu creo que tamén son unha serie de fenómenos que están moi invisibilizados, eu creo, porque tú, de aí a que te puedes enterar de que en tal escola pues, está pasando esto con tal alumno que é estranxeiro. Bueno, a ver, non, eu digo por, non sei, a miña propia experiencia de por estar estudiando un colectivo en concreto, eu personalmente que vivo nesa zona e saber que hai X problemas, pois a hora de ir entrevistarte co director ou con profesor X, te falan todo moi bonito e todo moi así, non sei. ¿No? Sí, iso pasa, quer decir, nos os problemas que detectamos é cando alguén nos lo comunica, non? Que suelen ser os pais ou nais de esos nenos, non? Que son os que dicen, mira, pasa isto no colexio, a nena pasalle tal, bueno. Es un ámbito aí e nos procuramos intervir ademais así directamente co director do centro e demais, non? Es un ámbito complicado, pero vamos, tampouco detectamos que exista un acoso escolar como un factor que podamos decir moi habitual ou como que no ámbito escolar se produce un proceso de discriminación diferente a outros ámbitos, non? Que logo vou a comentar así algunhas cuestiones relacionadas con eso, non? Non son peores los niños que los mayores, non, incluso probablemente sean peores os mayores, non? Mira, logo seguimos, a vivenda sí que é importante que hai un régimen de alugueiro máis que en propiedade, isto é lóxico, porque realmente a poboación galega ten un nivel moi baixo de vivenda de alquiler, non chega, anda sobre o 10%, é dicir, que a maior parte da poboación galega son propietarios da vivenda onde vive. Claro, o colectivo migrante, lóxicamente, non entra aí. E logo, sí que remarquei un pouco aquí a cuestión dos desafiuzamentos, porque sí que é unha realidade que cada vez está afectando máis a colectivo inmigrante en Galicia, en dos sentidos. Por un lado está o tema famoso que vos coñecedes, porque aquí en Coruña tamén tedes un grupo de loitadores contra os desafiuzamentos ben importante, de persoas que non poden pagar un crédito por unha vivienda, pero para nós probablemente máis significativo no caso do colectivo migrante as persoas que non poden pagar alquileres, que tamén será, quero decir, non é só unha vivienda en propiedade, sino tamén será o caso de unha familia que non pode pagar unha vivienda, que leva 2 ou 3 meses sin poder pagar e que se dá un proceso de desafiuzamento desa vivienda, non? Bueno, cada vez é unha realidade maior e que afecta a este colectivo. Eu creo que tamén na mesma medida en que é un colectivo afectado por la crisis, igual que pode afectar os sectores máis humildes do conxunto da sociedade, vale? Pero sí que se dá ese fenómeno. A parte do colectivo migrante a veces ten máis dificultade para conseguir apoio, non? Unha rede social de apoio, vale? Os colectivos migrantes teñen unha rede social de apoio no ámbito familiar que pode ser máis extenso, que suele ser moi boa, pero non teñen esa rede social que temos outros de familias, amigos,
que en un determinado momento, en unha situación difícil, poden botarte unha man, porque están en condiciones de botártela, ademais, claro. Porque os inmigrantes a veces, os familiares directos, os amigos, tampouco están en condiciones de botar esa man. Entonces, aí sí que está afectando cada vez máis o tema dos desafiuzamentos, que realmente é eu veía datos, manexaba aí datos para outra historia, en Galicia de varios miles de casos no ano 2012, me parece. O sea, realmente está dándose moito máis do que parece esta realidade, por lo menos a nivel de sentencias, non? Outra cousa que logo efectivamente se produzca o desaloxo desas persoas non se chega a ou desas familias, non? E logo no ámbito de participación, bueno, pues realmente as asociacións de inmigrantes, aunque hai máis de 50 oficialmente e teóricamente máis de 10.000 asociados, xa vedes que poño aí moitas interrogantes, porque non corresponde á realidade. As asociacións de inmigrantes levan uns anos en un proceso de debilitamiento moi forte, subsisten poucas, e realmente se asocian pouco, e aparte teñen unhas características pues, moi determinadas e moi vinculadas moitas veces pues, a cuestiones culturais e tal, e non reivindicativas de dereitos. Realmente subsisten mellor as asociaciones que se dedican a organizar asados que as que se dedican a defender os dereitos das persoas migrantes. Vale, bueno, realmente hai un proceso de debilitamiento, porque tamén hai que pensar que o colectivo de persoas migrantes, por exemplo, desde o punto de vista institucional, que este é un análisis que eu empecé a facer fai pouco, hubo unha época en Galicia que nadie se ocupaba da poboación inmigrante, porque os extranjeros eran 20 ou 30.000, portugueses, tal, non era tal. Luego decidiron que había que ocuparse da poboación inmigrante e políticamente o vincularon a emigración, e funcionou durante un tempo unha Secretaría Xeral de Emigración que ainda funciona na Xunta, que tamén traballaba cos inmigrantes, traballaba cos emigrantes galegos e cos inmigrantes daqui, que en realidad traballaba cos inmigrantes galegos, porque lles interesaba además por cuestiones a veces electorales e este tipo de cousas, e traballaba moi pouco cos inmigrantes. E agora o último paso xa foi meter directamente ao colectivo en servicios sociales. Agora xa depende da Subdirección Xeral de Inclusión Social. O sea, xa as persoas migrantes son directamente tratadas como suxeitos susceptibles de atención social ou de bienestar social, directamente. Cousa que desde o punto de vista orzamentario igual non é mala, porque pode ser que haxa máis recursos por esa vía, pero a percepción que se dá é que realmente aos inmigrantes pues, hai que tratarlos como un problema social. Entonces, bueno, polo medio, en todo ese proceso, as asociacións de inmigrantes que antes tiñan recursos para facer actividades, nós desde o foro denunciamos moito cando deixou de sacarse por parte da Xunta, foi no ano 2010-2011, unha subvención que daba a Secretaría Xeral de Inmigración para asociacións de inmigrantes, que é de un pouco das que se sacan estes datos, das que había as asociacións, non? E eran unha subvención que acababa dando 3.000 ou 4.000 euros a cada unha, non? Pouco máis no ano, pero permitía que as asociacións viviran, a veces permitía que tiveran un pequeno local, que se volveran actividades. Cando se acabou eso, pois claro, as asociacións, ahora mismo en Santiago non hai ninguna asociación que teña un local propio, aquí debe estar a Mespa e pouco máis como asociación, bueno, están os de Cusebra, pero esos son outra cosa, es casi unha ONG.
ou algo así, pero de asociaciones propiamente de persoas migrantes. Bueno, e eso debilitó tamén o tema, non? Tamén é verdad que se dá un proceso no que, digamos que as persoas que fixeron para unha persona estranxeira que ven aquí, non sei se tú tes esa experiencia ou non, pero normalmente son 3 anos moi duros, porque hai que vir, hai que estar sin papeles, que se calcula que no conxunto de estranxeiros, que algúns ahora xa son españoles, do Estado español, o 90% estiveron en algún momento da súa vida en situación irregular. Vale? De todos os que hai agora. Algunos desos ahora xa teñen DNI español, 5, 6, 7, 8 anos despois, vale? Pero estiveron un tempo en situación irregular. Entonces hai un proceso en que uno vive en esa situación irregular, que ten que facer traballos na economía sumerxida, que ten que esperar a ver se hai unha oferta de emprego. Antes había regularizaciones, pero ahora xa non hai regularizaciones. Todo ese proceso é moi complicado. Chegar a ter a documentación é un éxito, vale? E entón, a veces, o proceso que se dá é que unha vez que unha persona, digamos, que se instala, de alguna maneira, deixa de facer unha serie de actividades sociales reivindicativas que facía antes, porque pois, xa se chegou a unha situación de instalación, non? Entonces, un pouco ese proceso tamén se dá nas asociaciones de inmigrantes. E, desde logo, as persoas que veñen despois, que veñen en situación de reagrupación familiar, que non tiveron que loitar eso, pois non veñen con ese ánimo de mobilizarse, con lo cual tamén hai unha debilitación aí do propio colectivo, a parte da debilitación institucional que supone non ter ningún tipo de axudas. Pero realmente este é un problema, este é un problema importante, porque moitas veces os dereitos das persoas migrantes en Galicia, eu creo que no conxunto do Estado, pero bueno, a realidade de Galicia a coñezo bastante ben, e depende de persoas que non somos dese colectivo, que pertencemos a outros colectivos sociais, que por cuestións ideolóxicas, éticas, como que irades, asumimos a defensa dun colectivo, porque desde o propio colectivo non hai unha asunción de eso. Pero bueno, eso non só pasa aquí, quero decir, e non pasa só con este colectivo. Ides a cualquier asociación de veciños e pasa igual, non? E todos te dirán que están los 4 de siempre e que nadie colabora e que salvo que haxa unha cousa grave, entonces todo Dios se moviliza, pois hasta que pasa algo grave nadie se moviliza e a nadie le importa que haxa non sei que. Entonces, bueno, esta é unha dinámica xeral e que no propio colectivo pues tamén afecta. Bueno, isto sería un pouco a base de a parte así máis, non sei que queredes comentar algo. Las conclusiones, bueno, xa foi un decido, número moi escaso, latinoamericanos. Bueno, as persoas que viven en situación irregular, eu o digo tamén sempre, xa o decía un pouco antes, pero a mí sempre me gusta decir isto, porque eu creo que é moi difícil para persoas que non teñen esa experiencia entender o que é vivir en situación irregular. O sea, entender o que supone ter necesariamente que buscar un traballo que é na economía sumerxida, que para moitas mulleres é o emprego doméstico en condiciones peores que outras, porque por aí compiten, o medo de que te pidan a documentación. De feito, logo falarei un pouco de que realmente estamos vivindo unha situación de persecución bastante notable da poboación inmigrante, de persecución policial das persoas inmigrantes aquí en Galicia, que uno dice, joder, si son 8.000 ou 9.000 como moitos irregulares, que son xente que a maior parte empregadas de fogar, ou senegaleses que venden por aí, ou xente deste tipo, e eu estou moitas veces con o subdelegado do goberno ou con a policía directamente,
como eu digo, pero por que non os deixades en paz, joder? Non tedes outra cousa que facer, non tedes outro traballo que facer que pedirlle documentación, de ver a esta rapaz e como es así, le voy a pedir la documentación. A ti no, porque claro, tú no pareces tal, pero a ella le voy a pedir la documentación, a ver si la pillo, ¿no? Y que este tipo de cosas, esto se da, y ese miedo, co que se vive eso, tela, porque eso significa que o proxecto, o teu proxecto de vida cae, porque eso significa que vas a comisaría, que te ponen unha orden de expulsión, que ahora incluso, tamén estos son moito máis efectivos, hasta te pueden expulsar de verdad, porque había anos que se poñían órdenes de expulsión, pero non te expulsaban, pero ahora tamén te expulsan, incluso a veces te pueden ir a buscar a casa para expulsarte. En todo caso, aunque non te expulsen, la orden de expulsión supone un freno, unha dificultade moi grande para poder regularizar os teus papeles, non? Entón, tú igual levas aquí xa un ano e te falta outro e justo en ese momento zas, non? Ou te faltan 6 meses. E aunque non te pase, vives con ese medo. Tes que vivir en vivendas que moitas veces son moi discutibles, non? Porque por un lado ti non podes pagar moito e por outro lado tamén se aproveitan de ti, entonces eso es así. Co tema dos nenos, pues tamén, es decir, normalmente os nenos en situación irregular pues teñen dereito a atención sanitaria, a ir ao colexio, todo este tipo de cousas, pero tamén viven a situación na que viven os seus pais, con lo cual realmente é unha cousa que hai que pensar ben isto, na situación. Cando escoitamos falar persoas que están en situación irregular, temos que pensar persoas que viven en situaciones moi complicadas, moi cercanos, ao lado noso, con ese tema engadido do medo, da desconfianza, en fin, que realmente é unha situación complicada, non? Entonces, bueno, eu digo sempre porque a veces escoitamos falar persoas en situación irregular se fuera un término técnico de non sei que, e non, esos son persoas concretas que las están pasando putas aquí ahora mismo e que son vecinos nosos, que viven ao noso lado, e que pode ser o fillo, o compañeiro do noso fillo, da nosa filla no colexio, pode ser calquera. Ven a distribución territorial que é coherente, veñen a traballar e non compiten. Eu tamén sempre planteo isto, que pasaría se encima de ser poucos e de non competir no mercado laboral, si competiran, non? Es decir, que reflexión deberíamos hacer? Terían dereito a competir ou non? Vos pensades que terían dereito a competir no mercado laboral? Sí, non? Pois xa veríamos que pasaría. Todos pensamos que sí, non? Pero si en vez de vir ou de traballar cuidando a persoas maiores quisieran traballar en outros ámbitos laborales, a ver o que pasaba no noso discurso, non? Ainda que, lóxicamente, todos pensemos que é así, pero, bueno, luego a nivel educativo, datos de vivienda, el tema de las... Bueno, a veces tamén é difícil alquilar viviendas, que eu aquí digo cousas a veces e alquilar unha vivienda, a veces é difícil encontrarla, a veces incluso tendo os cartos para alugar a vivenda, porque moitas veces, como non teñen unos recursos reconocidos legalmente, nóminas e demás, pois non les alquilan viviendas, aunque teñan diñeiro, necesitan avales ou cousas dese tipo que son moi complicados de conseguir, claro, o sea, que a veces, aún querendo, é difícil alquilar vivienda.
E isto es curioso, porque luego, por outro lado, hai unha imaxe de que os extranxeros que viven todos juntos aí, que viven 8 ou 10 nun piso, esos pisos patera que se falaba, non? En Madrid e por aí, e es que a veces non teñen outro remedio, vale? Porque claro, se eu non dou conseguido piso, pois coño, a miña irmá dice, pois joder, pois vivís aquí, porque que vamos a hacer? E hasta que consigas que alguén te alquile un piso, e entonces, en vez de 4, son 8, 7 vivindo nesa vivenda, pero non é porque eles queiran eso, é porque a veces, que isto tampouco se suele decir, o asociacionismo. Bueno, e logo la última parte, sí que os puntos 9 e 10, sí que, bueno, son un pouco os temas aí, non? Hai un racismo que eu poño aí solapado a nivel laboral no acceso a vivenda. A mí a veces nos medios de comunicación te preguntan, es unha pregunta moi típica, como es en Galicia, como trata Galicia a los inmigrantes e todas estas cuestiones, tal. E entón eu normalmente digo mesmo, que es decir, que lóxicamente con esta poboación que temos en Galicia, además codistribuída que está, que tampouco están os 100.000 aquí en Coruña xuntos, pois non pode haber racismo duro, non? De persecución, de pintadas, non pode haber eso, porque entonces seríamos ya totalmente inhumanos, non? Pero hai racismo, hai ese racismo solapado que actúa en todos os niveis da... Eu lle preguntaba esta semana a estos inmigrantes se eles o sentiran, e todos me dixeron que sí, que na súa vida sentiran o racismo. O racismo máis directo. Eu vou pola rúa e unha persona se dirixe a mí e moitas veces, se non me coñece, fala conmigo e me trata de usted. Oiga, tú ves a un tío que es como yo, de mis años, y es boliviano, y le dices, oye, probar esto. Es así, no le dices, oiga. ¿Y qué hay ahí? Si es un tío igual de 40 y tantos años, ¿qué hay en el fondo? Que tú piensas que ese, como es así, no es igual que el señor de aquí. E son dos señores iguales. Eso sería un exemplo así moi tal, pero logo temos o tema laboral. A nos a veces para o tema laboral te dicen, yo quería unha chica para trabajar e tal, ¿y cuánto me saldría? Bueno, pues más o menos, tendría que pagarle esto, tal y cual. Dice, ay, pero siendo de fuera también hay que pagarle. Igual que a las de aquí. Si es de fuera, menos, ¿no? Claro, y luego en la vivienda, bueno, pues venga, te alquilo el piso, pero en vez de un mes de fianza, te voy a poner 2. Y si lo quieres, sí, y si no lo quieres, no lo quieres. Vale, eso es racismo. Si nos poñemos un mes de fianza e como vemos que es de fuera, poñemos 2, é un acto tan racista como pintar negros fuera de no sé dónde. Vale? O sea que este racismo funciona e na sociedade galega funciona igual. E logo outra realidade que esta sí que é moi característica da sociedade galega é o descoñecemento. Quero decir, realmente, fixaros que no conxunto de temas dos que se pode falar en Galicia, o tema da inmigración apenas existe, apenas se fala e é un tema de descoñecemento. E realmente o descoñecemento a veces é peor, non? Todo o mundo dice, non, eu quero que falen de min, da que sexa mal, porque falan. Pero es que nos inmigrantes nin se fala. Nin se fala, nin se coñece, o decíaste moi ben, o acoso escolar, nin se coñece. Nos ahora estamos intentando
claro, así acción, de feito temos alguna semana que ven, alguna actuación así para mostrar o tema da persecución policial, porque é un tema impresionante, non? Es decir, é un tema impresionante que haxa dous policías, pero debe haber poucos policías agora, con a crisis, non? Igual que hai poucos bedeles, haberá poucos policías. Pois que dous policías teñan tempo de ir a casa de unha señora, llamar a la puerta, de una señora de aquí, pero que tiene una empleada de hogar interna, que traballa allí. Llamar a la puerta, porque resulta que vieron en su... cuando tramitó el arraigo, que no lle deron un arraigo por algún motivo, y entonces está en situación irregular y tiene que marchar, y que la vayan a buscar, y que la detengan, o le digan, mire, tiene que pasar... no la detienen, pero le dicen, tiene que pasar por comisaría mañana. Y entonces... llegan y te dicen, ¿qué hago mañana? Si no vas, malo. Si vas, malo también, porque te van a poner una orden de expulsión. Pero es que si no vas, se entra en la dinámica de irregular, de escapar, ¿no? Que haxa eso, que se dé eso, y esos son casos que nos coñecemos directamente de personas concretas, vale? Pois... son cousas que a sociedade descoñece, non? Porque eu supoño que se maioritariamente se coñeceran estas cousas, a xente se indignaría, non? A veces nos indignamos con outras cuestións, pero con este tipo de cuestións, vale? O que se pida documentación nas estaciones de autobuses aleatoriamente, ou por eso, pues ven que es de un determinado color e le piden de un determinado aspecto e a outros non, e este tipo de cousas pues non se coñecen. Entonces, como se descoñecen, o que temos é esa idea de competidores, que é unha idea exportada, o sea, porque os inmigrantes aquí non compiten en nada, porque non poden competir, ni es cargan el sistema sanitario, ni os servicios sociais, nada disso, pero a idea de competidores existe porque é unha idea que importamos de intereconomía e de este tipo de cadenas de televisión que son nocivas e que mandan mensaxes dese tipo. Entonces nos importamos eso, entonces é unha realidade. Isto é peor todavía, porque é unha realidade que non coñecemos e que ademais lle aplicamos algo que non o experimentamos directamente, sino que veñe de fora, non, da televisión. Eu sempre decía, acórdome moito, e me facía moita gracia, como podía ser ETA el primer problema de los españoles. Aquí, joder, como va a ser para ti ETA el primer problema de los españoles? Esto viene de algún sitio. El paro sí, porque yo puedo tener experiencia de paro o meu fillo, non sei que, pero ETA, pues los inmigrantes, ¿cómo va a ser un problema los inmigrantes? Non pode ser, pero xogamos con esa idea. Bueno, non me vou a pasar, non? Quedamos... Mirade, sobre os dereitos da población inmigrante, bueno, o contexto este de crisis económica, hai dúas decisións políticas así de gran trascendencia. Unha é o tema esta directiva da vergüenza do Parlamento Europeo, que permite o tema dos CIES. Eu tamén vou falaros un pouco dos CIES, por se acaso non os coñecedes. Os CIES son centros de internamiento de estranxeiros, que existen, eu creo que 7 debe haber, no Estado español. En Galicia non hai ninguno, claro, Bueno, estos centros de internamiento son lugares aos que van as persoas que se atopan en situación irregular, que en principio están internadas aí antes de ser expulsadas, vale? A directiva esta lo que incorpora es la posibilidad de que esas personas estén 60 días en un centro de internamiento antes de ser expulsadas, que es asombroso, porque eu creo que Branda sabe desto moito, que para unha detención así puede estar 72 horas como moito, xa como moito
non? Máis Comunicar policiais. o detenido, sin que haxa un procedimento 72 horas, e se non teñen que deixarte marchar, non? Pode haber un procedimento judicial, pero a ti teñen que deixar marchar, salvo que o xuiz dictamine o ingreso en prisión. Entonces, sin embargo, os inmigrantes poden estar 60 días retenidos en un sitio que son peores que as cárceles, porque realmente non teñen normativa. Ahora hai un regulamento que se está debatindo a nivel estatal e tal, pero non teñen unha normativa, e durante 60 días hai persoas que viven ali. Son persoas que o único que fixeron foi, na maior parte dos casos, además isto hai estudios, eu recordo uno de esos racismo hai pouco que decía que máis ou menos o 80 ou 90% dos que estaban nos CIES eran persoas en situación de irregularidade administrativa, vamos, que non eran delincuentes que se dedicaban ao tráfico de drogas e rollos desos e que os metían ali, non. Eran persoas en situación de irregularidade administrativa, é dicir, persoas normales, empregadas de fogar, camareiros, este tipo de xente, se meten en un lugar que é como unha cárcel durante 60 días. Aparte, os poden expulsar ou se non, os teñen que deixar na rúa, claro, cando se cumplen os 60 días. Bueno, a Directiva Europea. E logo hai un novo regulamento de aplicación da Lei de Estranxería de xullo de 2011 que é moi interesante porque define moi ben o que é a política de estranxería, non? Define moi ben porque a política de estranxería que está facendo este goberno, que en realidad os gobernos do PSOE tamén viñeron facendo, basease fundamentalmente en perseguir aos inmigrantes en situación irregular, perseguir, criminalizando o colectivo, es decir, convertindo a situación de irregularidade administrativa en un feito delincuencial, es decir, es como si eu me convertira en delincuente por ter unha multa de tráfico, porque unha irregularidade administrativa eso pode ser como unha multa de tráfico, convertir en delincuentes a esas personas e a cambio suaviza un pouco as condiciones para as persoas que se encuentran en situación regular. Permite, por exemplo, reagrupaciones familiares, que nas reagrupaciones familiares os reagrupados poidan traballar, etc. Vale, é un pouco lo de premiar a los buenos e castigar a los malos. Un pouco sería esa línea. Luego, os mecanismos de control das migracións que eu vos decía, nós estamos moi afeitos a ver, ahora ademais tremendo de Italia, non? Lampedusa e demás, moi afeitos a ver imaxes de pateras, de este tipo de cuestiones, incluso aquí, aunque últimamente hai menos bombardeo de imaxes, non? Pero a realidade é outra, a realidade é que as persoas migrantes que intentan vir aquí para quedarse en esos procesos migratorios veñen en avión e veñen a través de Barajas. Lo que pasa es que en Barajas hai un muro de la vergüenza. En Barajas puede pasar que venga una persona, a veces hay algún caso, ya los escandalosos, ¿no? Una niña de 5 años que la madre ya tiene DNI español y que no le dejan pasar porque viene de Argentina o de no sé dónde, y entonces salen en la prensa y suele haber algún juez que interviene para conseguir que la niña se quede aquí, pero hay muchos otros casos en los que muchas personas, algunas a lo mejor turistas de verdad que venían con intención de hacer turismo, son deportadas, chegan ao aeroporto co que supone de gastos e demás, e hai un funcionario policial que decide que volvan ao seu país, vale, e iso pasa, pode pasar con centos de personas, cada día, todos os días, de feito, as compañías aéreas teñen a obligación de asumir os gastos de repatriación desas persoas, teñen que devolverlas, con lo cual o efecto é moi pernicioso, porque claro, como te saben que teñen que devolverlas, teñen tamén moito cuidado en traerlas, que se sea máis permeable ou menos permeable. Por que viñeron, por exemplo, moitos
extranxeiros a España tamén nesos anos maravillosos, que máis ou menos entraban e se quedaban 600.000 novos cada ano, e así pasamos de ter 1 millón de extranxeiros a 5 en 7-8 anos. Por qué? Porque en España é o país da Unión Europea que é máis fácil traballar na economía submersiva. Como non iban a poder traballar regularizados, aquí sabían que iban a ter posibilidades de traballar na economía submersiva. Por eso viñan máis aquí que outros lugares. Ben, o tema da criminalización, que realmente esta nos hora cada vez nos preocupa máis, porque se dá ese proceso de criminalización de personas que son... Aparte, é moi perverso o sistema, porque claro, esta persona, agora te voy a coller a ti de exemplo, non ten documentación, entonces ten unha orden de expulsión. 6 meses después tiene otro mal encuentro con algún policía, y entonces ya, como tenía una orden de expulsión, que no cumplió, claro, porque la orden de expulsión por la que tienes que irte de España, ya la próxima vez es un delincuente, ya le aplican eso. O sea que una persona completamente normal se criminaliza y se convierte ya en un delincuente. Y entonces cuando hablas con los policías te dicen, hombre, sí, pero claro, les digo siempre, joder, macho, separar los buenos y los malos, que esos que se dedican a las cosas malas, de tráfico de drogas y todo eso, a esos perseguirlos, pero a la gente nuestra, gente normal, deixarla vivir, que máis os dá. Y entonces, claro, te dicen, bueno, si un tío que 2 veces lo pillan sin papeles ya es de los malos, pues claro, no hay solución para ninguno, ¿no? Entonces, bueno, e logo, bueno, tamén quería comentaros, porque é un tema no que ademais traballamos moito, o tema da limitación do acceso ao sistema sanitario, ¿no? Que isto realmente é espectacular, ¿no? Porque o decreto, hai un decreto estatal del 16/2012 que cambia, realmente cambia o modelo sanitario en España, no Estado español, pero establece a exclusión. E eu, a verdade que pensando así, resulta difícil encontrar un caso similar, porque supone a exclusión de un colectivo por su mera situación de regularidade e irregularidade administrativa. Es decir, no se atiene a outro parámetro, porque sabedes que no cambio este modelo do sistema sanitario, bueno, isto era, se establece un modelo de aseguramiento, entón hai persoas que teñen dereito a ser aseguradas, outras que non teñen dereito. A idea, supoño que era ir moito máis alá, logo foron recuando un pouco e no momento podía afectar a persoas españolas que estuveran en situación de paro. O tema dos 26 anos é o límite para que por si non o sabedes, que vos tocará, ou vos toca pronto, os 26 anos é o límite para figurar na tarxeta da Seguridade Social dos vosos pais, non? Con lo cual, desde os 26 anos xa non podedes figurar, bueno, dan un plazo aí, me parece, de 6 meses, como agregados á tarxeta dos vosos pais. Entón, tedes que ter unha propia. E tamén hubo un momento en que esas persoas que tiñan que ter a propia e que non tiñan traballo tamén iban a quedar fora do sistema sanitario. Bueno, ao final foron arreglando todo eso e os únicos, é moi curioso ademais o sistema, porque os únicos que quedan fora logo do sistema sanitario realmente son os españoles ou europeos que non teñen nómina e ganan máis de 12.000 euros ao mes, ricos, e os inmigrantes en situación irregular. Serían os que quedan fora, e os máis ricos e os máis pobres. E é tan peligroso un debate que tivemos con uno de, non sei que partido era, non sei se era Leaje. Él decía, lo peor es que queden los ricos fuera, porque eso significa por dónde va el sistema.
el sistema va por convertir la sanidad pública en una beneficencia sanitaria para pobres, y traspasar a sanidade privada, aos seguros privados, la atención sanitaria das clases medias e das clases ricas. Ese é o modelo, e en ese modelo escolleron xusto o colectivo de persoas en situación irregular para expulsarlas do dereito á saúde, non? Entonces, realmente é unha exclusión impresionante. Es verdad que aquí nos negociamos coa Xunta, hai un programa específico en Galicia para atender a este colectivo e tal, bueno, que aquí realmente máis ou menos se está mantendo a atención ás persoas, pero é igual, porque ainda que se manteña a atención ás persoas, se elimina o dereito. Pero unha pregunta aquí, a atención vía urxencias ou vía normal? No, vamos a ver, a Xunta aquí o que fixo foi, que además o negociou directamente con nos, chama un Programa Galego de Protección da Saúde Pública, con lo cual os inmigrantes que tiñan tarxeta sanitaria antes de setembro do ano 2012, que entrou en vigor ese decreto de abril, perden a tarxeta sanitaria porque a Seguridade Social descontou, nos dio la Xunta un dato de irregulares, porque cuando les mandaron de Madrid los que perdían la tarxeta sanitaria eran 9.000, justo, y claro, la mayoría eran de este colectivo. O sea, había 9.000 tarjetas sanitarias que con los nuevos sistemas de aseguramiento no tenían derecho a la tarjeta sanitaria. Entonces en la Xunta lo que hace es solicitan entrar en un programa de atención sanitaria y tienen la misma atención que tiñan antes, más o menos, porque no es exportable, solo es en Galicia, y tienen derecho a... mantienen el médico de cabecera, las consultas y todo. ¿Pero es el que se llama para personas sin recursos? No. No, no, porque ese de personas sin recursos cambió también. Antes de este cambio, los inmigrantes en situación irregular entraban casi todos por este sin recursos, que era un código 29 o algo así. Y ahora también eso cambió, y este es específico para inmigrantes. ¿Dónde puedo encontrar o programa? O regulamento, saber cando aplica un ou outro? Eso, en la página del Sergas. En la vale. página del Sergas está allí puesto el programa. Creo que hai unha especie de resumo así como de gráficas, sí, que di como... Un vídeo incluso. Vale, Tiene un vídeo moi bonito que pone como é o programa de atención. O programa que pretende, eu creo que foi unha maniobra política, de feito, ahora están moi contentos nos Sergas porque incluso dice que les están copiando outras comunidades do PP, ¿no? O sistema, claro, aquí realmente eran 9.000 personas e non interesaba moito, máis foi xusto nas últimas eleccións, non, as eleccións eran en novembro, non interesaba moito mover eso, e Feijóo, pues en esa política que a veces tiene él de presentarse como diferente a los del PP más rancios, pues dijo, pues yo voy a atender a los inmigrantes igual, ¿no? Entonces, un poco a raíz de eso, ven este programa que realmente non lles costaba nada. Permite, tamén os que veñen novos. O que pasa, os que veñen novos teñen un límite, que en realidad era anterior, de empadronamiento de 183 días. Es decir, teñen que estar empadronados 6 meses para poder acceder al programa, cuando non teñen papeles. Había algunha nota como de período de transición, pero agora, hoxe en día, xa está... No, este período de transición, o que eles dicen directamente, aí nos negociamos o máximo nivel co secretario xeral da Consellería e tal. Eles o que dicen é que poñen período transitorio para evitar plantear un conflicto e que el gobierno central lle puidera criticar o programa, vamos, considerarlo contrario á normativa estatal. Entonces, por eso, empezou con un programa transitorio, pero o compromiso que eles teñen es de manterlo como transitorio. Entonces, ahora debe ser transitorio hasta 30 de noviembre,
fue hasta 30 de junio y van a seguir manteniéndolo como transitorio. Pero aunque exista este programa, e aunque non haxa casos moi graves, que os hai de non atención, o problema é que perdemos o dereito. Quer dizer, isto é un programa social, vale? Un gobierno decide atender a los inmigrantes en situación irregular e outro decide non atendelos e non pasa nada, aparte es una instrucción, es un rollo, es como las instrucciones que dan para la tuberculosis o para... O sea, el rango legal que tiene é moi pequeno, con lo cual, ainda que atiendan as persoas, esas persoas perderon un dereito co decreto estatal que hasta que cambie ese decreto va a estar perdido. Es un dereito gordo, vale? Imaginade o que pasaría se ahora decimos que os nenos en situación inmigrantes, en situación irregular, non poden ir ao colexio, teñen que quedar na súa casa. Parecería unha barbaridade, non? Que non tiveran colexio por estar en situación irregular, porque non teñen sanidade por estar en situación irregular. Bueno, hai ese tema das urxencias e tal, pero vamos, eso das urxencias es... porque les cobran. Bueno, les cobran, les hacen unos compromisos de facturación y demás. E logo hai limitacións de dereitos tamén no campo do traballo, a economía non regularizada, o emprego doméstico. O emprego doméstico tamén daría para outro tema, pero xa estamos aquí, debíamos acabar. O emprego doméstico daría para outro tema. Porque hai moi poucas traballadoras que traballen en emprego doméstico que en realidade non estén en condicións de explotación laboral. Vale? En realidade, por exemplo, a normativa española, creo, no ámbito laboral non permite traballar máis de 40 horas a semana, non? Pero unha muller que está interna, cantas horas traballa? 40. No, traballa 40. Lo que pasa es que está interna, pero desde las 5 hasta las 10 está descansando. No es actividad laboral. Luego a retribución, que se fai sobre salario mínimo, salario mínimo interprofesional, si se paga legalmente una hora de traballo doméstico, afortunadamente se paga máis, porque una hora de traballo doméstico se paga a 5 euros e pico. Estás cumplindo a lei. Tú divides 640 y pico, que es el salario mínimo, por 40 horas semanales de traballo, durante un mes te sale eso. O sea, que una persona paga el salario mínimo a una trabajadora que trabaja 40 horas, está cumpliendo la ley, pero realmente es una situación de explotación laboral. Vale, entonces, quiero decir, xa es un matiz que se xa regular ou non regular, que este dada de alta na Seguridade Social e tal, é moito mellor que este e todas estas cousas, aunque o régimen de emprego doméstico non recoñece o dereito de desemprego, por exemplo, pero bueno, é mellor sempre que se xan as condiciones legales, pero realmente as condiciones legales do emprego doméstico son casi condiciones de explotación laboral, e logo na práctica, pois todavía moito máis, non? E logo todo está o tema do tráfico de mulleres, a prostitución forzada, quero dicir, ese é un campo tamén no que as persoas migrantes, pois en Galicia, en todas partes, non? Pois son duramente explotadas, non? Eu tamén sempre penso, e sempre o digo, coño, non sei aquí en Coruña, pero por ali na zona de Santiago, os clubs vense moi ben pola noite, polo menos, non?
Digo, joder, si está ahí el club, esos mismos policías que van a buscar a la trabajadora a la casa de la señora, ¿por qué no van al club, joder? Porque algo pasará ahí irregular, ¿no? Pues no van al club, o van a lo mejor un día y entonces hay una movida y tal, pero a los 2 meses vuelve a estar el club, a veces cambian el titular, el propietario, no sé qué, y vuelve a estar el club. E isto sí que é un ámbito no que as mulleres inmigrantes de forma forzada ou de forma non forzada, tamén é verdad que a veces non é de forma forzada, pero tamén teñen dereito, quero dicir, unha muller ou un home teñen perfectamente dereito a vir aquí a traballar do que queiran traballar, vale? Teñen perfecto dereito a vir a traballar do que queiran traballar. O que non teñen é ningún dereito, inda que optaran por ese traballo, a ser explotadas despois. O feito de optar por ese traballo non permite logo que se permita a explotación desas persoas. Vale? O sea, que aí tamén hai un ámbito moi oscuro es desos temas, é como da persecución, dos que se fala moi pouco e que existen, non? Decían os de Médicos do Mundo que había, para que vos fagades unha idea, en Galicia yo creo que eran 10 ou 12.000 plazas de prostitución. En clubes. Sí, plazas. Clubes, casas. Quer dicir que hai mayoritariamente mulleres, pero tamén algúns homes, 10 ou 12.000 ou 8.000 ou 9.000 cada día de plazas para isto. E debe haber clientes tamén, supoño, que van todos os días 8.000 ou 9.000 ou 10.000 a isto, e desto tampouco se fala nada, ¿no? Es un tema... Pero el tema de la prostitución, o sea, yo creo que hay un discurso de fondo muy complicado, porque claro, lo que comentabas ahora, de derecho a trabajar en lo que una persona quiera. Yo creo que hay un poco de violencia estructural aí, o sea, ¿se considera la prostitución un trabajo? O de que forma? Aí non vou entrar, quero dicir, pode entenderse como unha actividade laboral. Eu o que digo é que hai bastantes estudios que a veces se fala, non? Incluso de forma bien pensante, mulleres que veñen forzadas, engañadas a prostituirse. Non é verdade. A veces veñen engañadas e a veces veñen e saben ben a que veñen. Vale? Eu vou a ser honesto con vos. Quero dicir, non sempre son engañadas. Porque tampouco son tontas, coño, non saben. Están aí en Brasil, porque sen de Brasil non son tontas. Non saben que les van a prometer aquí tal. Saben a lo que vienen. Pero eso non justifica que luego la exploten, que luego le quiten el pasaporte, que luego no sé qué, que luego... ¿Vale? Yo creo que hay dos problemáticas ahí. Bueno, dos y por decir un número... Sí. Xa, bueno, eu entendo que ti éticamente o tema da prostitución, non, pero mira, eu fago unha reflexión tamén, que eu creo que hai que facela así, para ser tamén honestos con as cousas que decimos. Es decir, eu podo entender a prostitución como unha explotación da muller, aínda nos casos en que este bien remunerada e tal e cual, non? Desde un punto de vista ético, vale, da muller ou dun home. Pero tamén traballar por 500 euros de interna, que eso non é unha explotación, non se está aí humillando a unha mujer. Claro que sí, pero no, es que tampouco son casos comparables, o sea... Pero son as opcións a veces para moitas mulleres.
o los 500 euros de interna o el club. O el piso, vamos. Claro, pero bueno, la comparación con el otro caso no quita la gravedad del otro. A mí me parece muy fuerte, o sea, me choca muchísimo. Por eso lo digo simplemente, por comentarlo, porque me quemaba por dentro, entonces Vale. tenía que decirlo, simplemente. Sí, no, si eu tamén, é dicir, eu a nivel personal entendo que é un tipo de explotación. Outra cousa é, como outros problemas, que o mellor se hubiera unha regulación desa actividade legalizada, organizada, con algunos, pois o mellor perdía esa parte, digamos, de oscurantismo peligroso, vale, es como un debate como o das drogas, non? Sempre hai ese debate, se legalizamos as drogas, que pasa? Home, que eu creo que do tema da prostitución sempre vai existir esa doble moral que hai. Sí. Si es malo ou non es malo, ou... Claro. Non sei. Que máis agora vendo co europeo, es que cando empece todo eso ainda vai ser... Claro, claro. Es que... Entrache no corazón da bestia, soita da tensión. Es complicado, sí. Bueno, lo bueno de esto es que da diferentes puntos de vista, ¿no? Pero la vida es muy complicada. Para todos suele ser bastante complicada. Y para eles y para elas a veces es muy complicada. Y entonces hay que respetar cualquier opción. Siempre que se sea opción, siempre que no se sea forzado. Esa es la diferencia. Esto da para un café largo. Sí, sí. Claro, es complicado eso. Pero bueno, no conviene asustarse de estas cosas porque es así, ¿no? La realidad es así. A mí deste tema o que me parece tremendo é outro, de verdade. O dos 8.000 ou 9.000 tíos esos que van cada día. Claro.